co CUFIE, fundamentalmente, o que se buscaba era promover os programas de formación continua do profesorado na universidade, que non había hasta ese momento, porque non había ningún centro que acollara realmente ese tipo de accións. Logo tamén se buscaba pois, ofrecer asesoramento, digamos, ao profesorado no desenvolvemento da docencia para promover novas formas de actividade na docencia. E logo outra cuestión que se buscaba tamén moi importante era, digamos, impulsar, digamos, a innovación, non? Impulsando o desenvolvemento, pois, de experiencias, e sobre todo de materiais para a docencia, aínda que eso realmente no CUFIE inicialmente non se plasmou, é unha cuestión que logo se desenvolveu a posteriori, pero nos seus comezos a súa proyección estaba clara. Se centrou fundamentalmente, iniciou o seu traballo co desenvolvemento dos programas de formación, non? Todo estaba proyectado, pero logo había que conseguir as persoas, había que conseguir os medios materiais, e aunque a universidade estuvo sempre aí apoiando con esforzo todo o que se tiña que facer, pois evidentemente non somos unha empresa e a veces non podes coller e irte comprar todo o que necesitas para todo ten o seu proceso, non? Entonces era empezar de cero, non? Foron uns anos apasionantes, cheos de dificultades, de retos, pero creo que eso sigue sendo tamén na actualidade, o que pasa é que a situación era moi diferente, non? Éramos moi pouquiñas persoas, hai que pensar que só estaba unha persona como dirección, unha persona que coordinaba o CAP e un bolseiro, que era eu empecé como bolseiro no CUFIE, non? Entonces, bueno, e unha persona de administración, é dicir, non éramos nadie, prácticamente, éramos moi poucas persoas, non? E sobre todo o que destacaba, nese momento, pois era a ilusión o ambiente, a ilusión que había entre as persoas que traballábamos ali, as ganas de traballar, as ganas de poñer en marcha todo, de querer facer moitas cousas, pero, bueno, logo a realidade iba mandando, era un reto importante, non? Eu creo que non teño a sensación de que fora algo duro porque tiñamos tanta ilusión nas cousas que queríamos facer que todos, é dicir, víamos aquilo como un reto, e, bueno, o vía como un reto no que tiñas que facer fronte a formas de traballo novas nas que non participaras, e o que querías era, bueno, creo que era o que eu respiraba tamén, vía nos demais compañeros e compañeiras desde a dirección, a administración, a coordinación do CAP, que era querer traballar para sacar todo para adiante, bueno, e quizás eso podemos dicir que foi o máis duro, que era o contexto e o feito de que houbera, digamos, poucas persoas para querer facer moitas cousas, non? Pero por demais era todo moi intenso e moi grato, a verdad. Teño un gran recordo desa etapa. Sobre todo as persoas cas que traballamos, que era a confianza que se proyectaba. Hai que pensar que eu era pois un bolseiro, tampouco era unha persona que máis que traballar iba a aprender a traballar, non? E, bueno, pois a confianza que había se depositaba en nós desde a dirección, desde a propia vicerreitoría e entre nós para desenvolver o traballo conxuntamente, participar todos e facer todos o mellor que podíamos, non? Ese é o que máis destacaría, a confianza que se nos daba para traballar. Había un ambiente de moi bo traballo, pero ao mesmo tempo informal, é dicir, como moi familiar, non? Independentemente do cargo que ocupaba cada quen. Pois xuntarnos para celebrar cousas, non? Pois o cumpleanos dun compañeiro ou compañeira, xuntarnos a facer un café, levarnos unhos pinchos cada quen no seu día bueno, pois para celebrar algo, e é dicir, esa rutina informal de traballo, pero ao mesmo tempo moi informal, moi de colegas, donde todos traballábamos como no mesmo plano, independentemente de se foras a dirección, se foras da administración ou se foras un bolseiro, como era o meu caso, non? Eso é o que recordo moi bonito, non? O profesorado sempre foi moi receptivo, que a veces vas e dices, bueno, pois vas tratar con un profesorado, xa ten unha experiencia, unha formación, e non, o profesorado sempre vin un colectivo moi receptivo, creo que agradece moito, creo que é moi agradecido co traballo que se desenvolve desde o CUFIE.
Despois, outra cuestión tamén moi importante, tamén desde a parte de traballar de forma colaborativa con outros servicios da universidade, como son neste caso os servicios informáticos, non? Que era un dos retos que o CUFIE sempre tiña, que necesitaba esa pata de apoio, que é a pata tecnolóxica, e que costou moito, non? Cambiou moitísimo. O CUFIE sigue sendo, creo que ese centro que ahora mismo proyecta esa filosofía coa que se diseñou, donde se visualiza claramente, fai honor, digamos, ao seu nome, que ese centro de innovación, de formación e de innovación educativa, donde se ampliou moitísimo o que é a oferta, a estructura dos programas de formación do profesorado, desde logo a nivel tamén de innovación, donde se implementaron muchísimo as accións que, bueno, pues fan honor claramente ao nome que no seu día foi bautizado o CUFIE, non? E outra cosa que destacaría fundamentalmente, que creo que unha das que costou moito, por lo menos desde a miña visión, que é ampliar, mellorar, digamos, o cadro de persoal, non? Que é unha dos retos constantes que creo que teñen todas as institucións, que tamén se avanzou moito, non? E esa era creo que a clave do CUFIE foi, nos seus inicios con poucas persoas e ora con máis, digamos, o seu capital humano, creo que é o máis importante, e que creo que é no que ten que seguir invertindo a universidade. Unha dos éxitos no CUFIE ao largo do tempo, sobre todo cara a esta última etapa, é en ir conformando un equipo interdisciplinar, ou diría multidisciplinar, non? Como é o caso da incorporación da área audiovisual, a vinculación, o perfil que se incorporou ca parte tecnolóxica, tanto tamén desde a dirección, haber conseguido ao largo dos anos unha maior vinculación co que é a pata tecnolóxica a través dos servicios informáticos que era necesario. Sin esa integración, porque aínda que físicamente estamos en estructuras diferentes, os servicios informáticos e o que é o CUFIE, porque hai centros de outras universidades que teñen todo integrado baixo un mismo centro. A clave non é tanto esa, sino a clave é establecer mecanismos de traballo e de integración nas accións que se levan a cabo. E se o CUFIE non houbera avanzado nesa etapa, evidentemente non podría ser hoxe o que é. E é o que é tamén gracias a esa integración e a ir impulsando un equipo multidisciplinar propio do propio CUFIE, non? Como hai hoxe en día. E creo que aí é onde creo que debería seguir impulsando, non? Definiría o CUFIE como un centro de traballo, de esforzo, de ilusión, de reto, sobre todo de transformación, porque creo que neste tempo que o CUFIE desde que botou a andar, creo que xogou un papel fundamental na transformación da universidade nestas fases polas que foi pasando, especialmente desde o que foi o proceso de Bolonia, non? Creo que sería impensable que a universidade asumira todo o traballo, toda esa transformación que asumiu, se realmente non houbera proyectado con antelación como fixo un centro como o CUFIE, non? Creo que, por eso digo, é un centro transformador e é un centro innovador, non? A esencia do CUFIE que debe seguir sendo esa que creo que nun principio eu vivín e seguín vivindo sempre, creo que eso nunca se perdeu, que é ter esa ilusión de querer transformar, de querer plantearse novos retos, porque creo que esa filosofía é a que ilusiona as persoas que traballan nel. Todos vimos de sectores, de ámbitos profesionais, donde o que buscamos é esos retos, querer transformar, querer mellorar, querer, digamos, aportar. E entonces eso, digamos a nosa gasolina, non? A gasolina que nos axuda a emprender novas vías para mellorar e contribuir á transformación da universidade, non? Do mundo universitario, non? Agradecer a todas as persoas coas que tuven a sorte de traballar desde a etapa inicial, desde a dirección, como desde as propias distintas vicerreitorías, que foron varias coas que tuven a ocasión de poder traballar, e coas distintas persoas, compañeros e compañeras do CUFIE. Claro, inicialmente era só eu como bolseiro, pero, bueno, logo, aínda que cando eu me fun, non quedaba, o sea, veo outra persona que tamén bolseiro, que continuou o traballo que eu facía, non? Eu sempre seguín en contacto nesa etapa intermedia na que non estuve directamente dentro do CUFIE, aínda que o que facíamos si estaba vinculado,
E sempre estuve en contacto cas persoas do CUFIE, cas que traballaban no CUFIE, e que, bueno, que me sinto moi agradecido a todas as persoas cas que tuve a suerte de poder traballar, desde a dirección do CUFIE, desde os vicerreitores, persoal da administración, moi importante, que tamén quero agradecer moitísimo, que fan un traballo monumental, a todos. Me sinto moi agradecido, creo que é un luxo haber tido esta oportunidade. Para min agora, 25 anos despois, pois estar aquí, nin mo imaginaba cando empecé, vamos, para nada.